voy de nuevo materno en aluminio, ubicote una lengua, me voy de nuevo corazón adentro, comprender existencia y dulzura, como es vivir mañana sin alutúa, como es vivir mañana sin alutúa, como es vivir mañana sin alutúa, como es vivir mañana sin alutúa. La soberanía no es una palabra, Valeira, de contido. La soberanía es la ferramenta para sermos libres, para podermos vivir nunha república, unha república galega, das mozas e dos mozos, a república da liberdade, que seguro que conquistaremos máis pronto ca tarde. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau, un aradiño de pau, un aradiño de pau. Apoiados con hábitos similares no ámbito político, sindical, asociativo, etc., teñen que valer para que cando nos digan que non temos povo, lles digamos que é mentira, que o que non temos é poder e que ese poder o podemos conquistar con cuestión de tempo, de esforzo, de loita e de traballo. Labrado da miña mão, fixen coa miña navalla, un aradiño de pau. Un garadiño de pau, un garadiño de pau, un garadiño de pau, un garadiño de pau. Por favor, estracalado, no se seas estrafalario, déxame esto a miño tranquilo, que está lendo diario. Eu non sei o que che pasa, ainda non me despido, poste nunha posición, parece que estás estreñido. Ai, manda carallo, amigo, desta sí que non me farto. Mira o que leía, home, os teléfonos de contactos. E faré toda tarde para no ser un deleite, pero creo que agora fala o Enrique Vieite. Con esta falta de capacidade de decisión non temos futuro. Por iso, o BNG en este 25 de xullo e máis que nunca, como sempre, pero máis que nunca, denomina ou convoca este 25 baixo título Galiza pola soberanía. É necesario, é preciso que teñamos aqueles instrumentos que se nos permitan desenvolvernos, de crear oportunidades, de traballar no noso país, de garantir o futuro para os que estamos agora e para as xeneracións que veñen detrás. O sapato que era media e rosinha, mas ai, a media quere o sapato. A mota que bonitinha e rosinha, mas ai, quere un rapaziño guapo. Por soledades non podo, a colleta no refaixo, que me quedan os amores pola feira de Rianxo. Pola feira de Rianxo, pola feira de Verdillo, coas soledades non podo, a colleta no xustillo. Para loitar por la patria, camarada, que silencio sentí, sentí nas corredoiras. Guerrilleiro da patria soballada, famenta de verdade de vasoira. A tua palabra anuncia mañas loiras e colleitas de luz na madrugada. Muchas gracias.